tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia, o seu programa de actualidade, de debate que facemos dende Madrid para todos os galegos cando son as 6:30 en punto, se nos seguen en directo pola Guediguas e un chisco xa máis tarde pola canle principal da Televisión de Galicia. Hoxe felicitamos o santo, os Macarios, os Simplicios, as Uxías e os Víctors. E hoxe tamén, escoiten. Pois sí, é o Día Internacional da Gaita e tamén tal día como hoxe hai 93 anos un acontecemento moito menos amable. Adolf Hitler abría o campo de concentración de Dachau, o primeiro campo de concentración no que morreron máis de 40.000 persoas. E hai 21 anos, tal día como hoxe, o campeón do mundo de xadrez, Garry Kasparov, anunciaba a súa retirada dos tabuleiros para tentar postularse para presidente de Rusia. Igual si te verá chegado ao Kremlin, estaríamos ante un mundo un pouquiño mellor. Onde estaban os nosos convidados entón? Rafa Cabeleira, columnista do Grupo do Progreso. Boas tardes, pois seguramente pensando no mal que o estaba pasando xa Kasparov xogando contra os ordenadores, non? Que xa lle empezaban a gañar partidas. E pensando agora, supoño que tamén o pensará el, que a veces é mellor non meterse en política, non? Porque agora mesmo é un dos perseguidos polo réximen de Putin. Certo. Javier Casqueiro, xornalista del País. Que año era eso? Pois hai 21 anos. Ya estaba en el país, ¿eh? Sí. Ya estaba en el Congreso de los Diputados con los leones ahí. E non practicando con gaitas, non? No. Pilar Falcón, xornalista. Bueno, non sei, non me lembro. Non te lembras? Hai pouco, supoño que disfrutando de ser galega e ir dicindo a xente que un é galego, non? Moi ben. Miguel de Rubido, director del debate. Onde estaba? Eu estaba estaba dirixindo a Voz de Galicia, o xornal La Voz. Aquí tamén traballei o teu irmán. Sí, señor. Daquela traballaba el. Daquela traballaba ainda, sí, señor. Bueno, pois todo queda en familia, parabéns aos gaiteiros e a todos os galegos por extensión. Bueno, imos xa entrar de cheo no tema na guerra. Hoxe cumprese o día 11 xa do inicio do conflicto e o Pentágono hoxe avisa de que vai ser o día máis cru, ameaza con máximas ataques o día de hoxe. Ademais, España está inmerso nun conflito diplomático e comercial por esa decisión do goberno español de vetar as bases españolas aos estadounidenses e esa resposta ameazante de Donald Trump. A guerra, segundo Trump, ia ser longa, pero nas últimas horas dixo que xa está a piques de rematar. Rafa Cabeleira, que pensamos de todo isto? Bueno, é difícil ter unha opinión, porque en realidade nas últimas 24 horas dixo as dúas cousas, non? Sí. Dixo que ia ser rápida, que iba a rematar pronto, case 20 minutos despois, media hora despois, nun outro acto, dixo o contrario, non? Que faltaba todavía moito, que había que ser moi duros co réximen. Con Trump, que un nunca sabe moi ben a que aterse, non? Non parece unha persoa demasiado fiable, sobre todo na súa palabra. Logo temos pois a parte económica de todo este conflito, a parte económica que vai dende os inversores que están vendo os seus cartos castigados nas bolsas ata o cidadán de a pé, coa suba dos combustibles, da luz, do gas, e pronto da cesta da compra. Pilar, estamos ante pois unha crise económica con consecuencias imprevisibles? Sí, home, sin dúbida. Pero isto vai se quedar como en nada. É dicir, vai durar o tempo que dure, agora estamos, o IBEX xa subiu, o G7 di que collamos as reservas do petróleo. Bueno, é unha parte do que veremos en que remata como todo de... Isto sí que é un tabueiro de xadrez, non? Sí. O de Trump. Entón, non sabemos... O da OCA, eu non estou seguro de que sea de xadrez. A mí me pinta máis de ser Bueno, da creo OCA. que hai inteligencia detrás, non é casualidades todo, non, hai que saber como mover as figuras. Pero de todos os xeitos hai que agardar, efectivamente. Eu creo que hai que ver como remata, se é que remata ben, porque se algo fai, desde o meu punto de vista, mal Trump, efectivamente non acabar de pechar as cousas, non acaba de cerrar ben, é dicir, colle a euforia e ali vai e bumba, ala, fixo eso e parece que se vai a outra cousa. Eu creo que temos que agardar un pouco máis. Vale. Logo estamos falando iso dos intereses económicos. Galicia, por exemplo, xógase ata 600 millóns ao ano en comercio no Oriente Próximo. Países como Portugal, Croacia, Hungría, Austria xa están tomando esas primeiras medidas. Non o goberno español, que si anunciou hoxe unha rolda de consultas cos diferentes grupos parlamentarios e tamén con Vox, Javier Casqueiro. Sí, la verdad que ha sido lo más llamativo, ¿no? Porque
A ver, estábamos demandando, yo creo que con cierta lógica, al Gobierno de España que al menos consultara con los grupos políticos, con el líder de la oposición, ¿no? Y que llevara, yo creo que es lógico que llevara este debate al Parlamento. Esto va a suceder el día 25, la semana que viene no se podía porque hay una visita de Estado, pero sucederá la semana siguiente. Pero en cualquier caso, ante una situación tan crítica, qué menos que una ronda de contactos y ver qué tienen que proponer los principales partidos del país. Tú decías, y está bien subrayar lo que el Gobierno siempre había presumido, de que ni siquiera citaba a Vox en este tipo de rondas, ¿no? Ellos hoy han precisado luego, después del Consejo de Ministros en Corrillos, que los citaban pues para que ellos digan que no van a acudir, que es lo que va a suceder. Pero en cualquier caso está bien que los partidos políticos debatan del tema. Y yo sí quería subrayar sobre el fondo del asunto, María, una cosa, y es que esta guerra la ha querido provocar Donald Trump, que es el que ha decidido que ahora sí tocaba agredir, invadir, asesinar al líder de Irán y destruir sus bases, etcétera, etcétera. Pero fijaos que ahora estamos hablando, lo digo porque tú misma en el enunciado lo planteabas, estamos hablando de las repercusiones para la gasolina en España, de lo que puede perder Galicia. En Estados Unidos no te quiero ni contar lo que significa, por ejemplo, una subida indiscriminada de los galones de gasolina. Eso creo que marca siempre ha tumbado todo, hasta presidentes del gobierno. Pero ya no estamos hablando de derechos humanos, ni de las mujeres en Irán, ni de la falta de libertades de ese régimen, ni de los ayatolás. Todo eso ha pasado no sé qué tipo de ángulo y estamos viendo todos cómo nos repercute, qué tendríamos que hacer, qué medidas podríamos adoptar. Oiga, que esto lo empezó un señor porque decidió que era el momento de acabar con ese régimen, podría haberlo decidido en otro momento, no ha consultado a nadie, no hay orden internacional, lo desbarata absolutamente todo y en el medio nosotros estamos perdidos, que es lo que estamos ahora. Estamos perdidos e polo de agora sen propostas, como dicíamos, por parte do Executivo, haberá que escoitar a todos os grupos. O que si puxo xa sobre a mesa unha delas foi o Partido Popular, que é a rebaixa dos impostos dos carburantes e algo máis. Escoitamos. Revalorizar los sueldos con la bajada del impuesto de la renta de las personas físicas que llevamos pidiendo tiempo. Bajar al 10% el IVA de la energía a todos los consumidores de energía, ya sea gasóleo, ya sea gasolina, ya sea electricidad o gas, y suprimir el impuesto de generación eléctrica que supone una bajada en el recibo de la luz adicional entre el 3 y el 5%. Ben, aseguran os populares que isto suporía un aforro de 900 euros ao ano ás familias, Bieito. É unha proposta. Sí, pero bueno, venlle permitindo. Eu, en primeiro lugar, quería decir que non é que este ben falar con... En democracia é obrigatorio informar aos grupos parlamentarios. Isto é unha democracia, non é unha satrapía de un señor que non cañou as eleccións e sigue aí e non ten os apoios suficientes. Para mí, pareceme fundamental que nunha democracia, se mandas un barco a unha guerra, inda que sea que informes e sobre todo que non lle hurtes á cidadanía un debate. É dicir, que a opinión pública española non sabe por que cambiamos de postura no Sáhara, por que somos tan aliados de China, nin por que agora o Tratado de Gibraltar, que é un escándalo, o Tratado de Gibraltar, non temos nin idea a que se chegou a acordos con Gibraltar, que está aí ao lado, e agora por que se manda unha... Iso hai no que debatir. Iso é unha democracia. En unha democracia tamén hai que facer propostas, e lóxicamente eu aí estou máis efectivamente que darlle os cartos aos cidadáns e non que ao goberno cada vez que sube a enerxía ou calquera outra cousa sube o IBE, o imposto de valor engadido, e entonces ele ten máis cartos, e entonces dá paguiñas. Non, mira, non me des paguiñas, déxame que os cartos que eu gane os teño no meu bolsillo, que foi cando a economía occidental sempre medra cando o diñeiro ten o cidadán e non o teñen os políticos. Esa era unha proposta do Partido Popular, da que escoitábamos a Núñez Feijóo, pero Sumar quere, por exemplo, recuperar o escudo social, o chamado escudo social que se activou coa guerra de Ucraína. Sería unha solución ou un parche? Eu non sabería dicirche moi ben porque tampouco non son ningún especialista en temas económicos. O que sí me chama a atención é que cando pasan a cousas como estas, as receitas parece que son sempre as mesmas, non? A dereita sempre fala de baixar impostos, a esquerda sempre fala de axudas directas en forma de cheques, o cal creo que tamén nos dá unha mostra de como afrontan todos os temas, incluso os de política internacional, desde os dous lados do goberno. Quería facer unha puntualización do que falamos ao comezo. Creo
que lle botamos moito a culpa a Trump de comezar esta guerra, estamos pasando un pouco por riba o papel de Israel e de Netanyahu, que eu creo que sí son os que de verdade teñen claro para que esta guerra, por que se fai esta guerra. En cambio, Trump titubea un pouco máis, porque eu creo que é como un aliado forte, el preséntase como líder casi espiritual desta guerra, pero en realidad o que está facendo é seguir a levar a cabo un plan que está máis ben diseñado por Israel. Por Israel, Eu creo que Pilar. efectivamente a mellor para Israel sí é unha guerra. Para Estados Unidos é unha operación, máis de estrategia para conseguir os seus obxectivos, pero efectivamente, en realidade, cando chegue o final disto, o que gana Israel. É dicir, Estados Unidos, ao fin e ao cabo, bueno, foi o que moveu todo o que facía falta para leválo adiante, pero a operación de Estados Unidos é o obxectivo de guerra para Israel e conseguir o éxito nesto é de Israel, evidentemente que sí. Falábamos antes desa comparecencia de Pedro Sánchez, unha comparecencia sen preguntas. Imos lembrar un anaco. No vamos a ser cómplices de algo que es malo para el mundo y que también es contrario a nuestros valores e intereses, simplemente por el miedo a las represalias de alguno. Bueno, España sitúase ao lado de non á guerra. Que consecuencias pode ter, Javier Casqueiro, estratégicas ou económicas cos Estados Unidos? A ver, económicas, lo que están diciendo todos los expertos es que tampoco tenemos un nivel de exportaciones e importaciones tan relevante como para que sea determinante, ¿no? Pero políticamente, es enfrentarte al imperio y al jefe del imperio y al emperador, además, que hace auténtico pues, presumir, ¿no?, del poderío tan ingente que tiene Estados Unidos militarmente, pues sí, nos sitúa en un lado complicado de la historia. Dicho esto, yo creo que frente a las acusaciones que se hacían inicialmente a Pedro Sánchez de que se había situado como el único en solitario, que era el que confrontaba, y que es verdad que ha sido especialmente llamativo al inicio, eso ha dado o está empezando a dar algunos giros, ¿no? De lo que vimos de la primera posición inicial, por ejemplo, de Francia, incluso de Italia, de Meloni, de su ministro de Defensa, del Reino Unido, de cómo empezó la situación y cómo ha trascendido, ya no te hablo de algunos otros países como Canadá. Yo creo que ahí el presidente del gobierno ha querido jugar, seguramente por razones partidistas y electorales, tampoco lo voy a obviar, pero también porque cree de fondo que esto es un gran error. Yo creo que el 68% de la población, el otro día en nuestra encuesta de 4DB, respaldaba esa posición de que la mayoría de los españoles no están a favor de esta guerra. Yo creo que esto, incluso ese porcentaje será mayor con el tiempo, cuando se vea, como decía hace un rato, que aquí los intereses son económicos y comerciales y no de libertades ni de cambio de régimen. Y me parece que al presidente del gobierno esta jugada, que él quiere aprovechar, no voy a negar lo que quiere aprovechar y que está aprovechando políticamente, le puede acabar saliendo bien desde el punto de vista electoral y personal políticamente. Otra cosa es lo que tú decías, y es hasta qué punto para España puede ser perjudicial si Donald Trump permanece mucho tiempo en el poder. Vale, pensas, Vieito, que queda España illada ou o contrario, como illada, sí, queda. De feito, von der Leyen dixo que tiña dous problemas, que un era Orbán, o aliado de Putin, e por outro lado Sánchez, que parece que é o aliado de China, non? Ainda que China nesto está mantendo aí nunha equidistancia notable. Eu creo que despois de matar vilmente a máis de 15.000 rapaces novos entre novembro e decembro e ata agora, home, si sempre foi como cando os Estados Unidos decidiron entrar na Segunda Guerra Mundial. Claro, se dixemos, non, é que nós somos pacifistas, non queremos saber nada do que pasa en Europa, que Hitler mate xudeus ou o que sea, é noso mesmo. Eu estaba en Estados Unidos cando foi a Guerra do Golfo, e lembro a unha nai que decía, eu non sei por que o meu fillo ten que ir a esa guerra. É dicir, todos non queremos a guerra, lóxicamente. O que pasa é que hai o que se chama realpolitik, é dicir, a realidade, e a realidade é moi cruda. É dicir, en Irán levan máis de 30 anos un réximen teocrático moi distinto chiita do sunita. Este é un réximen que é, ademais, hereditario dende o punto de vista da gobernabilidade teocrática. Fíxate que esta é a primeira vez que a oposición de Netanyahu apoia a Netanyahu dicindo que sí, que así como o criticaban en Gaza, neste caso din que é unha guerra estructural porque era un enemigo que estaba disposto a ter unha bomba atómica e tirala en Israel. E é un goberno que estaba masacrando o seu povo
pois nin ti nin Pilar poderíades estar ali, teríades que ir absolutamente, é dicir, estamos nun réximen dunha crueldade extraordinaria que efectivamente ten ademais o agravante que ten unha potencia económica moi grande fronte a, por exemplo, a Afganistán ou outros dos casos. Eu creo que aí estou con von der Leyen, tampouco derramo ninguna sola lágrima polo que se está facendo ali. Creo que Trump, que chegou con American First dicindo que non iba a entrar en ningún conflito internacional, que iso é o que queren os norteamericanos normales. Os norteamericanos normales non queren que gasten os cartos en guerras por aí. E moitas veces plantexen por que tivemos que ir ao rescate de Europa na Segunda Guerra Mundial, non? Bueno, pois efectivamente, eu neste caso creo que despois o aproveitamento de Sánchez xa veremos. A sociedade española xa está demostrando que ten unha memoria moi frágil. Pilar. Eu creo que arriscámonos a quedar fora desa nova estructura de defensa de Europa. É dicir, non se pode estar solo para as maduras, non? Tamén hai que estar para as que non son as maduras. E se durante todo este tempo estivemos protegidos por Estados Unidos, ou foi o que deu a cara cando había que darlo e demais, pois chega un momento en tamén apoiar todo eso. Eu creo que estamos nese punto, non? De quedar España fora de unha nova estructura de defensa que é ben importante de cara ao futuro e como beneficio para o país, sin duda ninguna. E despois, pois, de cara ás próximas eleccións do señor Trump, el ten que ir con algún resultado que eu creo que todo isto lle axuda, porque ao fin e ao cabo a industria armamentística de Estados Unidos é ben importante e supón uns grandes ingresos. O problema é cando se encarece os petróleos. Sí, a ver, yo quería subrayar un poco lo de Ursula von der Leyen ayer. Pero antes iba a decir, ¿no?, que yo creo que no nos debemos engañar, y dice bien que el mundo, la realpolitik también está ahí. Yo no me llamo engaño con eso. Lo que pasa es que sí me llama la atención la hipocresía de cuando nos fijamos en determinados países o en determinadas intervenciones y en otras no. Y tiene mucho que ver, voy a ser suave con esto, tiene mucho que ver con los intereses económicos que tenga Estados Unidos en la zona. Porque, por ejemplo, a mí me parecería brutal que nos olvidáramos de lo que está pasando en Nicaragua. Fíjate, me voy a un régimen de izquierdas, teóricamente de izquierdas, en fin. Una dictadura de izquierdas tremenda. A ver qué pasa ahora con Cuba. La selección de los países en los que se decide intervenir es curiosa, porque fíjate el tiempo que hemos estado con Siria como ha estado, o podríamos hablar de Marruecos, ahora que, por ejemplo, Vieto hablaba de las monarquías hereditarias o de las naciones con dirigentes hereditarios, en fin, depende mucho, ¿no? Pero yo no me llamo engaño y efectivamente la realpolitik está ahí y luego hay contradicciones. Pero lo de Ursula von der Leyen es que no es una contradicción. Es que yo creo que cuando tú dices, como presidenta de la Comisión Europea, que no podemos convertirnos en el régimen que añore las antiguas normas internacionales, el antiguo orden mundial, que además ese orden ya no volverá, y da la sensación, no, está reafirmando como presidenta de la Comisión Europea que eso ya no tiene sentido. Eso que ha unilateralmente roto y destrozado Estados Unidos, eso que nos ha definido durante décadas. Desde el inicio de la Unión Europea, uno de los valores de la Unión Europea era la seguridad en las normas, en la legalidad internacional, en la democracia, en los valores occidentales, porque no tenemos en Europa industria armamentística ni grandes industrias tecnológicas como tiene Estados Unidos. No podemos competir ahí, pero sí competíamos en lo otro. Cuando la gente quería y quiere venir a Europa, a España, a Francia, a Alemania, quiere venir porque le damos esa seguridad de que hay unas normas que se cumplen y hay una legalidad. Si al final la propia presidenta dice que eso es irrelevante porque ha cambiado y porque no volverá, oiga, primero, no debería seguir en su cargo, porque si no crees en esto, no debería seguir en su cargo. Segundo, ¿con quién has consensuado esa posición como presidente de la Comisión Europea? ¿Te has reunido con los presidentes de los 27 países para ver si están de acuerdo contigo? Porque algunos parece que no están de acuerdo. No, el propio presidente del Consejo de Europa no está de acuerdo. Hubo discrepancias, sí, es cierto. Pensar que máis unha opinión persoal. Sí. Cuando eres presidente de la Comisión Europea non tienes opinión. Rafa. No, Que é pero terrible, por exemplo, penso eu do que fai von der Leyen, non é tanto o que di como o que non di, non? Porque cal é a alternativa que presenta von der Leyen ou que presentaría Europa a unha comunidade internacional que non se base en reglas? La fuerza bruta. Claro, eso é terrible. Algo que engadir? volvemos á prehistoria. É dicir, agora con satélites e demais, pero entonces volver á prehistoria e Edad de Pedra. No, Vieito. vamos a ver, eu creo que en Cuba van a intervir.
Sí. Eu creo que Estados Unidos con Cuba nunca foi neutral, nunca lle... Eu creo que con Nicaragua tampouco é unha administración norteamericana de distintos signos é neutral, e eu creo que o que estaba ocurrindo en Irán, sigo dicindo, era un pouco dunha crueldade que masacraba a xente, pero solo polo... había... Coñecemos moitos casos, e outros que non se coñeceron, de rapazas que por levar o pelo ao aire pegabanlles unhas palizas e chegaban a matalas. É dicir, bueno, podenos gustar ou non, pero eu creo que insisto, eu estou con von der Leyen, que eu creo que fala con máis xente. Sabe, aquí é sorprendente que a Sánchez permitimoslle todo e a von der Leyen exiximoslle todo. Seguiremos falando do conflito estas vindeiras semanas, sen dúbida. Pero, bueno, falábamos tamén deses intereses partidistas, ou senón que Sánchez, polo menos, está mobilizando o voto da esquerda. De feito, hai quenes apuntan estes últimos días a un superdomingo no mes de xuño, facendo coincidir coas eleccións andaluzas ou cunhas eventuais catalanas. Escoitache algo? Bueno, Superdomingo nós temos xa este domingo, non? Temos as de Castilla e León, temos as do Barça tamén. As de Barça. Pensei que ias ir xa directamente polo Barça. Temos Superdomingo. A ver, eu cando vin a Sánchez retomar o lema de non a guerra, eu inmediatamente o primeiro que se me veo a cabeza é que as eleccións poden estar máis cerca que nunca. Sí, porque é recuperar un pouco algo que xa funcionou no seu día. É un lema moi agradable, porque imagínate dicir o contrario, non? Saía a decir sí a guerra. Iso é terrible. Se ti te faz forte no a guerra, calquera que non este no teu bando parece que está contra ti. Pero eu creo que pode ser un escenario bastante plausible. Con Sánchez nunca se pode facer moitos cálculos porque un nunca acaba de entender o grado de resiliencia que é capaz de acumular, pero a sensación é que sí. E cando un ten sensacións, normalmente suelen ser por algo, non? Pilar, adianto electoral? Eu creo que o seu é ganar tempo. O reto grande é cumplir a legislatura. Que chegue, eu creo que estamos agardando as eleccións precisamente agora de Castilla e León, e despois eso marcará as outras que temos pendientes de Extremadura e Aragón, e a partir de aí, cando empece a ver o mapa tan azuliño e tal, presentarase o mellor para decir isto hai que solventalo, miren todo o que temos, e o mellor a esquerda sí que se move para evitar que fora máis. De feito, imos falar de... Xa é difícil. De feito, imos falar de Extremadura, porque o pasado venres Vox deu xa un portazo á posible investidura de María Guardiola. Agora comeza a conta atrás porque debería ser investida antes do 6 de maio, senón habería que volver ás urnas, non? As eleccións. Haberá acordo in extremis? Menos mal que no me has preguntado por lo otro. Porque... No, te lo iba a decir porque te iba a decir, y enlazo con la pregunta, no me escapo. Te lo iba a decir porque me acuerdo de una vez que en el periódico, cuando yo era responsable de Nacional, un director me preguntó si había la posibilidad de un anticipo electoral con Sánchez, una de las veces en el 16, 17, y luego en el 18. Y yo me bajé al bar todo convencido a tomar un café y le dije, de ninguna manera. Y me avisaron cuando estaba tomándome el café del bar que había convocado una rueda de prensa improvisada a Pedro Sánchez para anticipar las elecciones. Entonces ya no te voy a hacer más pronósticos. Pero sobre la Extremadura sí te quiero decir algo, y es... Lo digo porque esto sí que es un dato constatable, aquí no tengo que hacer adivino. Nos dijeron a la vuelta del verano, y hubo un gurú en Génova, en la sede nacional del PP, que lo pensó y dijo, no, vamos a programar bien, adelantamos 2 de las elecciones que no estaban previstas, las otras 2 que estaban ya programadas, le vamos dando durante el año una serie de sopapos electorales y lo hundimos para el verano, ya no tiene nada más que hacer. Bueno, es más que probable que lleguemos al verano sin ninguna de esas comunidades con un gobierno firme. Es bastante probable. Y una de las cosas que nos vendieron era que además anticipaban, porque así y demostraban que en sus comunidades autónomas donde no tenían presupuestos porque no los podían pactar con Vox, pues se iba a estar mucho más holgado y mucho más cómodo y el gobierno iba a ser mucho más claro. Extremadura, sin gobierno, sin presupuestos y el panorama muy incierto, hasta el punto de que las elecciones fueron en diciembre y estamos hablando de mayo. En Aragón que sería más fácil, pero como no quieren darlo por individual y que no parezca que Extremadura se queda colgada, ahí está pendiente. En Castilla y León yo quiero ver el resultado, María, hablaremos después de las elecciones, quiero ver el resultado y quiero ver cómo queda eso, porque hoy mismo hemos tenido un contacto con alguien del equipo de Feijóo en el Congreso de los Diputados y ellos nos decían, bueno, a ver si nos quedamos como está, o sea, a ver si nos quedamos como está, no Vale.
Y Andalucía, hasta el propio Moreno ha reconocido en privado, me lo ha reconocido a mí, pero seguro que a vosotros, si habéis tenido contacto con él, de que hay posibilidades de perder la mayoría absoluta que tiene en Andalucía. Eso me lo ha reconocido a mí Juan Manuel Moreno, lo estoy diciendo con nombre y apellido. Vale, pois quero que lembremos unhas palabras do Partido Popular esta mesma mañá sobre Vox e o papel que está xogando a Extremadura. Vox saca el mejor resultado de su historia, pero no quiere entrar en los gobiernos para gestionar. ¿Y entonces para qué se presentan? Bueno, igual o que estamos agardando é a que rematen as eleccións en Castela e León para que Vox mova a peza, non, Migueito? Pois a lo mellor, pero non sei se despois xa ven Andalucía. Hai varios asuntos que me gustaría señalar deste caso. En primeiro lugar, a mí pareceme ben que cando non tes un presuposto, non tes un orzamento, como se di en galego, se convoquen eleccións. Eso é o correcto, é o que tiña que pasar en España, que é o que se fixo en Alemanha, en xeral, nas democracias. Claro, como vamos deteriorando a calidade da democracia, parecenos ben que un señor se aferra aí e este xa 3 exercicios dos 4 que ten unha legislatura sin orzamento. É dicir, a mí pareceme ben que se convoquen eleccións. Non tes orzamento? Convocas. En segundo lugar, efectivamente, moito me temo que os resultados do Partido Popular polo ascenso de... Non hai que esquecer que en Extremadura o Partido Popular conseguiu 46% dos votos, 46, 43, vale o mesmo, 3 puntos arriba, 3 puntos abaixo. Estamos falando de 43% dos votos. Con menos hai algún que está gobernando España. É dicir, o sea que... Pero Vox é un partido, e aí estou de acordo ca portavoz do Partido Popular, que dá a impresión de que en realidad non estáse presentando a estas eleccións, pero non lle interesa moito. Dá a impresión de que Vox quere, que incluso está pensando nas eleccións do 2031, pero non nas autonómicas, sino nas xenerais. É dicir, o plan, e mentras tanto que España... Pues sí, porque tampouco queren no plan de autonomías. No, claro, é dicir, Vox ten que empezar a decirlle aos seus votantes para que está en política, porque parece ser que para tomar o goberno ou para corresponsabilizarse no goberno das autonomías non está. Fuxiu con un argumento dos Menas, que despois nunca máis falaron del, de gobernos contra o criterio dos propios conselleiros de Vox. Eu falei con varios que eran conselleiros de Vox en Aragón, en Valencia. Hai unhas grabacións incluso do vicepresidente de Aragón que dicía, pero estes non teñen nin idea, falando da dirección do partido, non teñen idea, non coñecen a España real, non? E despois, cando viñeron os incendios, por exemplo, en Castela e León, o conselleiro responsable era de Vox, o anterior. Claro, é dicir, para que está Vox en política? Exactamente. Ten que explicar aos que están votando que ocurre. Hai unha oleada en toda Europa de xiro á dereita, porque hai un cansancio enorme de as políticas e dunha esquerda que se metía ata na cama dos cidadáns. É dicir, que che viña a dicir o que tiñas que poner na cama. Quen é o responsable agora mesmo da alza, dentro do meu punto de vista, unha opinión miña, de unha dereita ultraconservadora pois basicamente unha esquerda que levou hasta límites moi aló do seu espectro determinadas políticas. Quen é o responsable da alza de Vox? Sánchez, que non o divide nadie. O maior é tamén o que máis contento está. Porque claro, Sánchez o seu enemigo, o seu rival, para decirlo mellor, en política é o Partido Popular. E a alternancia parece que non lle gusta. Sánchez, en realidad, querería este status quo eterno. Vale, o que dicía antes Casqueiro, bueno, as sondaxes dan como vencedor en Castela e León o Partido Popular, sen maioría absoluta, por suposto, mantense o Partido Socialista, pero a clave igual pode ser o seu candidato, non? Unha persoa que xa se presenta como non achegado a Pedro Sánchez e que hoxe mesmo tiña un acto de campaña con Paje. Sí, pero eu creo que estamos en un momento político na que ni siquiera os candidatos pesan demasiado. Están pesando, sobre todo nestas eleccións, van pesar moitísimo as siglas. Se nos saltamos a rúa e preguntamos a xente polo nome do candidato do PSOE ou polo nome do candidato de Vox, probablemente non sepan a maioría da xente. Coñecen a Mañueco Coñecemos a Mañueco porque xa leva un tempo aí e xa o temos un pouco asimilado. Pero non o coñecemos. E no caso de Vox, xa falamos aquí algunhas veces, é que cando decimos que Vox ten que definir a que ven a política, eu creo que ten máis que definido
que ven a política. Outra cousa que non queiramos escoitar o seu mensaxe. Vox ven a política a sustituir ao Partido Popular, a gañarlle ao Partido Popular. Estas eleccións autonómicas importanlle máis ben pouco. A min cóstame pensar que eles vayan a asumir algunha responsabilidade de goberno porque non teñen ninguna necesidade de asumir ninguna responsabilidade que de además goberno. podía ser a súa forma de enterrarse, es que entrara precisamente a gobernar, non? Empezar a xestionar e demostrar que ao mellor non se lles dá tan ben Ahora, xestionar. desde o punto de vista do cidadán, é un momento realmente de responsabilidade. É dicir, vamos a estar de eleccións en eleccións constantemente nas comunidades autónomas? Eu creo que hai veces en que o voto ten que ser algo útil se queremos avanzar e para levar adiante os proxectos tens que ter unha maioría. Isto está claro e demostrado no tempo que levamos no país vivindo de eleccións. Por tanto, é verdad que en Castilla e León hai menos xente xoven. Entón, a ver que pasa. Porque tamén o mundo do agro é ben importante. É que Vox pode romper o teito do 20%. Sí, 21% Poden Claro. traer sorpresas porque efectivamente o perfil da autonomía é diferente das anteriores. E ademais é que non se lleve teito tampouco a Vox, polo menos é inmediato, non? Xa. Estamos xa falando deste do teito do 20%, pero pensamos que pode ir moito máis arriba todo. Fíjate, no se le ve... Sí, sí, no, eu iso teño clarísimo. No digo que no se le ve techo, pese a que los candidatos no se conocen. Se presenta Santiago Abascal, da igual un pueblo de Palencia que uno de la Comunidad Valenciana. Efectivamente, como decía también hace un rato Vieito, cuando estaba en los gobiernos ha huido porque no quería gestionar, porque ellos venían a otra cosa. Decía, no sé si Vieito, tú decías, no, es que no, ¿para qué han venido a la política? No, es eso para lo que tú planteabas. No han venido para gestionar las comunidades autónomas ni seguramente el gobierno central. Han venido para sustituir al Partido Popular. Y entonces en ese debate, en el medio, y no lo hemos tocado, María, pero es significativo de hasta qué punto es llamativo cómo conectan con un determinado malestar de la sociedad, que no es solo de los jóvenes, y es que da igual lo que les pase dentro. O sea, el nivel de crisis interna que llevamos contando desde hace un año y medio o dos, por no hablar incluso más, de los fundadores del partido, de los que le rodearon, de sus amigos personales, de su abogado, el que le llevó el divorcio a Santiago Está Abascal. ocorrendo un Podemos, Ya, pero por eso te digo, se están destruyendo internamente. pero sin consecuencias. Ahí voy, esa es la gran diferencia. Se están destruyendo internamente, se está quedando Santiago Abascal con un grupo de amigos que ni son votados ni se presentan a las listas y que tienen negocios mediáticos muy concretos y sin embargo el electorado no les castiga. No necesitan gobernar, no necesitan presentar, termino ahí, no necesitan presentar una idea, una propuesta. Y yo creo, a diferencia de lo que decía Vieto, que es el Partido Popular el que no lo entiende. El que sigue pensando algún día, hasta hace poco, algún día volverán a la casa común. Vamos a decirles, como decía este fin de semana Feijóo, qué porcentaje teníamos nosotros y qué porcentaje tenían ellos en Extremadura para que sean racionales, si es que no quieren ser racionales. Non queren. Vieito. No, pero que eu creo que efectivamente eles non teñen interés en porque además pensan que se van a queimar e eles o que queren é en realidad chegar a gobernar España sin mollarse durante tantos anos. Claro. E insisto, eles non se presentan ás eleccións do 27, porque antes preguntaban, cando van a ser no 27? E se poden ser o máis longe posible, pero no 27. Eles non se presentan ao 27, preséntanse ao 31. Ese é o que se presentan eles. E a min o que decía antes Casqueiro de que efectivamente é un grupo e que a xente, a pesar de todos, vota igual, é que a xente non ten un coñecemento exacto, como podemos ter nosotros, do que é en realidade agora mesmo o Vox. O común dos cidadáns, os que o votan de boa vontade, pensando que son unha alternativa para que os excesos da extrema esquerda non se instalen definitivamente na sociedade española, o paradigma que defende a esquerda que representa Sánchez, esa xente que o fai ca mellor vontade, dice, non me gusta iso, quero outra cousa, non coñecen de verdad o que agora mesmo é Vox por dentro. Non o saben. É dicir, cando lles contas de repente, efectivamente, aí había xente como Espinosa de los Monteros, pero o Dr. Steinbach, por exemplo, que era un tipo liberal, un auténtico... outros moitos, que querían unha dereita, pero unha dereita non como a que agora mesmo representa Abascal. Abascal está contra a Iglesia Católica,
está contra a monarquía e agora mesmo tamén, en fin, xa ata fixo... Está contra todo. E mutando. Sí, sí, No, sí. cambiou de aliados... Un partido alternativo, non? Un partido contra todo o establecido. E con uns intereses que o comentaba ahora Vieito, está en contra da Iglesia. Por que está en contra da Iglesia? Porque os financiadores que teñen agora mesmo están en contra da Iglesia Católica, por exemplo. Un produto de todo isto. En fin, hai máis temas de actualidade hoxe. Por exemplo, o Consello de Ministros aprobou un real decreto para facilitar o acceso á sanidade pública dos migrantes irregulares, das persoas sen papéis. Así o explicaba a ministra voceira. Este Real Decreto iguala la cobertura sanitaria para estos beneficiarios en toda la geografía española y acaba con criterios que eran divergentes que hasta la fecha se aplicaban en función del territorio. Non precisarán estar empadroados, únicamente pois unha declaración responsable na que acrediten que non teñen un seguro médico, que non cobran da sanidade do seu país ou dun terceiro país. Rafa Cabeleira, opinións? Me parece ben, porque eu sigo sin estar empadronado en Madrid, entendo que non entro nese rango, pero por se acaso, parece ben. Pois eres desplazado, efectivamente. Sí. A ver, a min, por propia educación, a min pareceme ben que todo o mundo que teña a necesidade de atención médica se lle dé en calquera momento sin pedirlle ningún tipo de, prácticamente nin de papel, non? Despois xa será o momento de ver como se xestiona eso, pero sobre o papel, xa digo, eu estou totalmente a favor da sanidade universal, sí, claro que sí. Fora de opinións persoais, eu creo que estaría moi ben que coñecéramos as cifras. É dicir, que nos dixeran cal é a realidade da Seguridade Social en España. E con eso poderíamos ver se se están facendo ben. O tema é xestionar, e xestionalo ben. E ao final resulta que non tes garantía de se vas a ter unha xubilación, porque tal. Isto non é unha ONG, non? Que se di moito agora. Eu creo que non é unha decisión demasiado axeitada. Por moito que persoalmente queiramos defender a un señor que teña o seu servicio e demais, non, é que primeiro teremos que empezar a mimar os nosos. É dicir, a Seguridade Social non está no seu mellor momento, ni moito menos, todos o sabemos, é dicir, cada vez hai menos médicos, o servicio que hai cada vez é peor, etcétera, etcétera. Por tanto, aí está a realidade. Esta decisión non me parece que veña a solventar e a axudar a mellorala. Casqueiro. Bueno, es una cuestión de dignidad casi humana, ¿no? Yo creo que de esas 500.000 personas que se quieren regularizar ahora con esa regularización extraordinaria, promovida por decenas y decenas de asociaciones, algunas de ellas católicas como Cáritas, etcétera, y la propia Iglesia respaldándolo, son personas que están aquí, trabajando y haciendo servicios, la inmensa mayoría de ellos, que los españoles como dice Pilar, los que somos de aquí, bueno, los que somos de aquí, muchos necesitamos que a nuestros padres, que a nuestras mujeres, que a nuestros hijos los atienda gente y no encontramos otra solución. Y eso es yo creo que lo han puesto en práctica miles y miles de españoles. Entonces ahora intentar mirar para otro lado y pensar que no, bueno, están ahí ilegales, a ver si se quedan de esa manera. Oye, si podemos arreglar esto de una manera medianamente humana y digna, yo creo que menos, ¿no? Somos un Estado de una Unión Europea occidental, somos un país desarrollado, la cuarta potencia de la Unión Europea. Económicamente hoy han vuelto a dar cifras, seguimos yendo bien, no sé, qué menos que ser un poco dignos y humanos. No, es que no seguimos yendo bien. Sí, sí. No seguimos yendo bien, ¿no? El paro ha vuelto a subir, la realidad de los jóvenes que siguen yéndose, no pueden comprar una vivienda. No, hay una realidad. Hacía 18 años que no estábamos en esas cifras. No podemos ver la realidad bajo un punto de vista ideológico. Eso perjudica cualquier debate, no. Tú sabes que la realidad es que tus hijos o los míos no pueden acceder a una vivienda. Se tienen que ir fuera. Entonces, ¿cómo podemos decir un periodista que está en el día a día que todo va bien, que esto va mejor? No, hombre, no é verdad. Bueno, vamos a ver, eu efectivamente, en primeiro lugar, é mentira que ti vas agora mesmo a unha rapaza da Coruña, porque eu coñezo a filla do que me corta o pelo a mí. Non sei se chamalle barbeiro ou peluqueiro, eu corto o pelo na Coruña. Sempre facemos, No, pero... Non sei por qué, pero sempre volvemos a casa para cortar o pelo. No, pero poño... Sí, porque unha vez que atopas un que che corta ben o pelo, pois o que vou eu. El contoume... Pero sai máis barato ali. Eu aproveito que vou a Coruña e vou cortar o pelo. Non é que vaya exclusivamente. O que vou contoume que este verán a súa filla
me parece que era en por Cádiz, nunha zona turística, tiña un dor moi acusado de cabeza e tal, chamou ao pai, pois vai a un centro, e non a daban atendida, e non a atendían porque non era de Andalucía. Claro. E o problema entre a Rioxa e o País Vasco, hai xente que non te atende porque, ademais, a ambulancia non é desta comunidade. Efectivamente. A realidade é outra moi distinta a que sempre están nesta especie de nubes e de rosas e tal que nos contan as ministras voceiras do señor Sánchez. É mentira, a realidade é outra moi ben distinta. O que é certo é que en España vamos camiño de 50 millóns de habitantes e a estrutura de oferta sanitaria pública non medra, e non medra porque non hai recursos en contra porque os cartos son finitos. Estamos na etapa en que máis impostos se recaudaron na historia. É dicir, que a presión fiscal, o esforzo fiscal, que é distinto á presión, o esforzo fiscal que se fai en España é o maior de Europa. O esforzo, porque vai en función do que ti cobras. En segundo lugar, a etapa con máis diñeiro europeo sin un fondo, sin un obxectivo destinado. E o maior endeudamento por ano dos últimos 50 anos. E non hai cartos, e entonces a mí, lóxicamente, como non vamos a atender a calqueira? Si o próximo é o pasa que o próximo acaba sendo o máis próximo. Entonces, a mí o que me parece que, efectivamente, si este país ten un de cada 4 cidadáns en exclusión social, pois evidentemente isto non vai ben. Estamos nesa paradoxa. Temos ricos, e temos cada vez máis pobres. E o que está desaparecendo é a clase media. O que está desaparecendo neste país foi o que fixo progresar este país dende o ano 57 ata fai pouco, que era haber tido unha clase media que fixo que a economía fora para arriba. Entonces, a mí pareceme moi ben todas estas cousas que din, insisto, as voceiras do goberno. Pero a realidade é outra vez distinta. Ti vai ahora mesmo a un centro de saúde e dis que non eres de Madrid. Xa verás como non te atende. Bueno, teñen que facerche un documento de desplazado. Sei non porque me correu aquí, claro, non estar aquí empadronada. Mentre facías o documento, morres. Sí, ten cuidado con iso. Ou te empadronas aquí ou... Ese documento urxentemente, non vai a ser. Pero porque non tiñas unha urxencia. Non, bueno, tamén é certo que me trataron ben rápido, iso hai que dicilo. Pero, veña, imos continuar, que marchamos aos tribunais, xa saben que non hai semana sen ir aos tribunais, queda menos de un mes para que se celebre o xuizo das máscaras, no que van xulgar o exministro Ábalos, a Koldo García e a Víctor de Aldama. O exministro Ábalos non cesa no seu empeño de tentar atrasar este xuizo. A última foi, e leo palabras textuais, o argumento que empregou foi un tanto peregrino. O ordenador queda pensando de forma indefinida nun bucle continuado. Surrealista. A que non lle pasou, non, alguna vez? Claro. Bueno, é todo un pouco surrealista, sí. Ao final, con Ábalos temos un pouco esta idea, que non sabemos exactamente que tipo de defensa pensa levar, pero que de momento o único que está intentando é prolongar todo o que pode, non? Os seus abogados non sei agora mesmo por que número de abogado baixa, non vai ni por están en bucle tamén. Tamén están un pouco aí en bucle seguido. Non sei, eu teño ganas xa de que empece o xuicio dunha vez para saber exactamente cal é a táctica de defensa que ten este home, porque é bastante curioso todo. Como dicía, quedan menos de 4 semanas e hai un día marcado no calendario, bueno, o día 28 que declaran Ábalos, Koldo e Aldama, iso está ben, pero tamén o día 22 Armengol e Ángel Víctor Torres. Sí, efectivamente. Bueno, son de testigos, evidentemente. Evidentemente, sí. Pero mira, é deses xuicios que me encantaría ir. Eu fixe moita televisalos, verdad, Pilar? Sí, totalmente. Eu fixe moita información de tribunais e disfrutas. Chega un momento que estás como nunha novela. Entón van pasando, tal, e vas facendo perfil a tal. E tú vaste poñendo máis dun lado que do outro, depois veñen os especialistas, depois veñen os forenses, tal. É moi atractivo ir. E me gostaríame ir, e vou, de feito, de intentar, a verdade. É un momento interesante. Pero, bueno, era deseado. Está claro que era deseado. E que siga no Supremo tamén o feito, aí se quedaron, seguramente non é o sitio, xa que non era aforado, debería de ser na Audiencia Nacional. Bueno, pero xa estaba rematada a instrucción. Pero xa estaba rematado, estaba iniciada xa todo o proceso, bueno, imos ver, non? A ver que tal, pero interesante moitísimo. Que agardas dese xuizo que tanto cambiache a túa posición con respecto ao exministro Ábalos? Totalmente. Pues a ver, yo sí te digo una cosa,
estábamos hablando antes, pues lo digo por relacionarlo también con el calendario político, ¿no? Es verdad que seguramente a esta posición que está tomando el presidente del gobierno con respecto a la guerra y con respecto a Donald Trump le puede reportar algún tipo de proyección electoral y partidista, sí, pero queda por resolver una cosa que yo creo que hemos subrayado aquí sin parar y que vamos a volver a indicar porque no es cualquier cosa, ¿no? Y es que en la elección de personas de su máxima confianza para los cargos más importantes, tanto en el Partido Socialista como en el Gobierno, estamos hablando del secretario de Organización y ministro de Transportes, es decir, el ministro con más capacidad de inversión, el más potente incluso territorialmente, y el cargo más importante en el partido, sin ninguna duda, en el caso de José Luis Ábalos, no es que le saliera rana, es que era la persona de su máxima confianza y es que en el que delegó muchísimas gestiones y claro que tiene que estar preocupado por todo esto, ¿no? Dicho todo esto, yo sí creo que nos va a venir bien el juicio para una cosa que está pasando y que seguro que os pasa a vosotros y ya no quiero ni contar a los espectadores, ¿no? Es tal el ruido y la cantidad de porquería que hemos conocido, porque hay gente incluso destripando 3 millones de mensajes en el teléfono móvil de Koldo, que llevaba grabando desde que nació, ya empezó a grabar prácticamente a todos sus interlocutores, que no vendría mal, yo creo que para que todo el mundo descifre un poco de la importancia de lo que estamos hablando, es decir, si a través del Ministerio se hicieron contratos para las mascarillas, que se lo ha llevado determinada gente, se ha beneficiado, fíjate lo que estamos hablando, en lo peor de la pandemia, gente llevándoselo, en fin, es un tema que me sensibiliza mucho y yo creo que esto nos vendría bien para intentar separar lo que son anécdotas, graves anécdotas, alguna de ellas, contratación de amigas, familiares, etcétera, de lo nuclear, ¿no? Aquí hay alguien que ha establecido una trama para llevarse dinero de las mascarillas en lo peor de la pandemia. Es que las anécdotas son importantes. Logo remataremos o programa cunha delas que é ben relevante tamén. Bueno, eu creo que efectivamente este caso, que é o caso das mascarillas, é un caso bastante grave, pero creo que o futuro xudicial de Ábalos, de Koldo e tamén de Santos Cerdán vai a ser complicado. Mais alá de que efectivamente ao pasar algúns temas, algunhas cuestións a Audiencia Nacional alóngase moito. Eu non sei se iso lle ven ben a estrategia electoral de Sánchez, posto que o que ten de complicado a Audiencia Nacional é que se alonga moito no tempo, pero ao mesmo tempo, vaya sirva a expresión, cada certo tempo salta unha noticia que se utiliza de escándalo, e como vivimos do escándalo diario, que mañá xa se esquece, pero vivimos, non sei se a estrategia de leválo á Audiencia Nacional é mellor ou peor, non o teño claro. No caso da Gürtel e tal, que fora a Audiencia Nacional foi bastante peor, porque se alongou moito no tempo o caso da Gürtel, non? Bueno, pois xa veremos neste caso como lle vai, porque claro, agora vese o caso das mascarillas, hai a vista oral, hai unha condena a volta de 15 días, e xa, oye, aquí paz e despois gloria. Imos con unha anécdota, pero cunha anécdota moi grave, unha anécdota que sae deses mensaxes, desas mensaxes de Koldo. A Paqui. No, Paqui no. Lembran a Miguel Iceta, o que fora ministro de Cultura e Deporte, creo, agora embaixador de España ante a ONU, aí é pouco, retiro dourado. Ben, pois é protagonista, volve a palestra, é protagonista porque saen nesas mensaxes de Koldo, nunha mensaxe na que agradece o ex-asesor de Ábalos que lle tivera colocado a súa parella, o seu marido, como piloto da aeroliña rescatada Ávoris, dunha aeroliña que se rescatou mentres el era tamén ministro. Dende logo, sorprende a noticia e aínda non agardamos e non escoitamos ninguna explicación. Non escoitamos grandes explicacións, tampouco é que a noticia tuvese un gran recorrido, creo que saliu onte pola noite ou onte pola tarde que a sacou o Español e despois saiu nun programa destes de noite de televisión. Supoño que algunha explicación terán que dar. De todas formas, eu creo que volvemos a reincidir nesta sensación que eu creo que temos case todos os ciudadanos, que na política é demasiado fácil que os familiares da xente con cargos acaben enriquecéndose a conta do erario público. E isto é algo que pasa en prácticamente todos os partidos, que é bastante transversal, e que pasan os anos, pasan os gobernos, pasan
diferentes persoas por aquí, e isto segue sendo absolutamente igual sempre. E creo que iso sí que é preocupante, e iso sí que lle chama moito a atención aos cidadáns. Hoxe empeza o resto da miña vida, é o que lle responde Iceta a Coldo cando supónse que lle dá ese traballo, non? Bueno, claro, é que Agradecer. Cando un quere, quere. Entonces o amor fai esas cousas, non? Hai que agradecer. E Iceta, aparte de bailar ben, é un home que quere moi ben. Era un gran bailarín. Claro, exacto, e ten moito ritmo. Entón, esas cousas son as anécdotas que dan e poñen os flecos nas cousas que estamos a vivir. Pero un gran bailarín, pero é embaixador de España ante a ONU, o sea, sigue tendo un cargo, ante a UNESCO, perdón, que levo dúas. Bueno, a ver, os enchufes, unha amiga americana dicíame outro día, dice, es que, Pilar, en España lo difícil es conseguir trabajo como no tengas enchufe. Dice, e encima, si estás nun certo sector se non estás nun certo sector de influencia, máis que é imposible. Bueno, pois todas estas tramas de Coldo, outro e demais, son todo resultado de influencias claras de colocar e detrás de todo eso é colocalo donde además hai moito máis o tema das líneas aéreas, o sea, todo está revolto e responde, pois eso, o revoltijo que temos que ao final son as anécdotas a que dan perfil moral á realidade que estamos vivendo. Javier Casque... Si falamos de anécdotas para ter máis perspectiva sobre a vileza moral que estamos vivindo, como di Pilar, entón temos que falar de casi todas as anécdotas, porque esta mesma semana, creo que un viceportavoz de Vox no Concello de Murcia meteu a súa muller a traballar ou a súa parella cun soldo tamén que non sei canto é, 60.000 euros ao ano, creo que. Me refiro a que moitas veces nos centramos en personaxes moi puntuais, e Iceta é un home que dá moito xogo, as cousas como son, pero que tamén, aparte, demostra outra cousa máis que pasamos moito na nosa política, non? É un home que deixou os estudios por entrar na política. Iso está pasando moito tamén na política actual. Xente moi xoven... Perdón? Velo ben ou mal? No, vexo mal, claro que vexo mal. Claro que vexo mal. Casqueiro. Estaría ben que tuvesen outro tipo de experiencia profesional antes da política. Podemos conectarlo en parte con lo anterior que estábamos hablando, ¿no? Y es esa trama, y yo, ahí a diferencia de Rafa, yo a mí, en los temas de corrupción lo intento, alguna vez caigo, pero intento no entrar en las comparaciones. Cada caso me parece que es súper relevante en sí mismo. Y yo creo que alrededor del Ministerio de Fomento, en la época de Ábalos, lo que estamos viendo, con pruebas bastante irrefutables, es que no solo eran contratos, no solo eran reuniones, sino que Coldo ejercía, desde luego no como nos habían contado, que era escolta y chofer, porque es que recibía las empresas, permitía que Aldama funcionara por el Ministerio con su propia entrada como si fuera un asesor más. Daba traballo a media España. Daba trabajo a todas las amigas, y me quedo en amigas del ministro, y ahora vemos, en este caso concreto, que otro ministro, porque en aquel momento era ministro, le pide un favor para su marido, y él lo gestiona, o sea, y lo gestiona no porque sea Coldo, que efectivamente no tenía formación ninguna y llegó a estar en el Consejo de Administración de 2 empresas públicas, sino porque su jefe mandaba mucho. Y su jefe era José Luis Ábalos. Yo creo que esto es lo relevante de esa trama, ¿no? Hasta qué punto llega todo esto. Y yo aquí en este... Aldama, que parecía que no lo conocía nadie, al final resulta que lo conocía mucha gente. Y yo en este caso sí subrayo que estando la gravedad ahí, luego hay un aspecto que no se toca en estas cosas y a mí me gusta siempre por lo menos dejarlo ahí apuntado, ¿no? Y es la empresa. Si tú eres una empresa, en este caso es Iberojet, del grupo Barceló, que te piden un favor de ese tipo, oye, es una empresa privada. ¿Qué pasa? No, efectivamente, Iceta tiene que dar alguna explicación que no la ha dado. Y la empresa, si hizo todo esto, ¿por qué lo hizo? ¿Qué esperaba a cambio? ¿Qué recibió? ¿Qué pasa con el Grupo Barceló? ¿Por qué no dice nada? ¿Por qué nadie pregunta al Grupo Barceló? Como antes en otras empresas, ¿no? Que se vieron beneficiadas en su momento también de esta supuesta trama. Siempre nos olvidamos, en este caso, del nexo corruptor, como diría Aldama. No, bueno, necesitaban pilotos, non penso que en este caso que o nexo corruptor sea a empresa. En todo caso, tamén en Fomento, a veces, se non eres das grandes compañías, é difícil conseguir obras. Había que establecer uns mecanismos que deran máis igualdade de oportunidades
Digo no caso concreto das obras, porque senón neste país todo queda reducido a 3 ou 4 grandes compañías, partindo de que temos un sector de obra pública extraordinaria e moi prestixiado a nivel internacional. Hai grandes compañías españolas que están facendo obras en moitos países. Pero dito isto, a mí tamén me parece que hai un rasgo humano comprensible no caso de Iceta. Iceta era... Non estou xustificando, estou explicando. Vale. Oye, quería que a súa parella tivese un traballo. Eu solamente o que digo é... Pero non calquer traballo. Estaba, claro, ser piloto, claro. Estaba cualificado, porque o problema é que non era cualificado, pudese estrellar o avión. A ver onde está voando agora. Estaba cualificado e non supoñía... Estará en activo, non? Sigue en activo, sí. Estaba cualificado e non supoñía un agravio a un terceiro que aspirase a esa plaza, porque, claro, outra cousa é dicir, non, é que aquí concurrían varios e se primou a este por ser parella do... Entonces, eu non creo que aí non me dá a impresión de que... A miña dúbida é de que eso non o sei, digo que non teño os datos. Eu non sabía que Iberojet tamén fora rescatada. Non teño claro, foi rescatada. É certo sí. que en Europa se rescataron, é dicir, axudouselles a moitas compañías aéreas porque sufriron moito no... Pero ese es el que o tema, rescate Dieguito. consistía nun crédito a longo plazo con un tipo de interés. Ese es el tema. Si tú al mismo tiempo estás pidiéndole al gobierno que te rescate y además haces este favor, ¿qué esperas a cambio? ¿Qué estás dispuesto a dar? Claro. Etcétera, etcétera. Y eso es lo que a día de hoy no sabemos. No es que contrataran a un piloto, al marido, porque fuera piloto. Es que lo contrataba porque era el marido de un ministro que además tenía contacto con el ministro de Transporte. Se llamaba Boris. Quero pediros unha, antes de que quedemos en tempo, quero pediros unha última quiniela, porque estamos de eleccións este domingo. Aventurades vos. La Porta va a ganar las elecciones. Deixademe o Barça, home. No, sí, imos recuperar Castela e León, un segundiño, sí. Vou non notar, de feito, pero o vindeiro día que veñades ao Pero programa. que números? No, Veña. eu creo que Mañueco vai manter o seu resultado, Vox vai seguir por riba do 20%. Por riba? Sí. Vox máis de 20, vale? E o PSOE aguantará o golpe máis ou menos, sí. Aguanta. Sí. Vale, Pilar. Eu digo, o PSOE baixa, voulle poñer 3-4 que baixe, non chega ao 20 Vox, o PP gana 2. Gaña 2, vale? Ves forte a Mañueco? Tamén estou pensando que dixen que todos aguantan e que algúns... No, o PP mantense igual, Vox máis de 20 e o PSOE dixeche aguanta. Bueno, vamos a decir Aguanta que... es muy gallego. É que, sí, aguanta é un pouco depende. Vamos a decir que o que gaña Vox perde o PSOE, máis que o PP. Vale, menos PSOE. Veña, moi ben. Javier Casqueiro. Yo digo que baja 1, el Partido Popular se queda en 30, que el PSOE se queda en 29, que Vox sí supera el 20% y me quedo ahí. Vale. Pola xestión dos incendios? Bueno, 35 años de gobierno, no es un candidato muy carismático, se ha beneficiado mucho del Partido Popular y de lo que es Castilla y León en estos años, pero es verdad que la gestión le ha pasado factura. Vale. E Vieito? Eu máis ou menos penso o mesmo que Casqueiro, ademais coincide que a enquisa que publicamos noso onte, non? Eu creo que o Partido Popular vai baixar, lamentablemente digo, porque creo que non é bon que en este momento non haya unha estabilidade no goberno. Vox vai seguir subindo, vai ter por 21, por 3 ou 4 máis dos que ten, e o PSOE non vai sufrir tanto como debera. Non sei se porque o candidato vai dicindo que non é sanchista, ou non sei, pero... Pode ser iso, non? Que se alonxara un pouco de Pedro Sánchez o candidato nestes últimos... Es que cuando decimos eso, nunca lo fue. Fue de Susana Díaz, sí. Fue de Eduardo Madina, nunca fue de Pedro Sánchez. Por iso, digo que alonxarse... Pero no te alejas, nunca lo fue. Y lo que fue es que ha tenido Naceu alonxado, 19 vale. años de mayorías absolutas en su localidad. Supongo que algo habrá hecho bien, porque claro. Yo sí tengo familia en Soria y te puedo asegurar que no es la población, voy a decirlo finamente, porque no nos están escuchando, la población más progresista y avanzada en lo radical de izquierdas de España. Vale, E o vale. que acerte, que lle pasa? O que acerte xa veremos no vindeiro programa. Hoxe dicíamos unha centola. Hoxe dicíamos o comezo do programa que é o Día Internacional das Gaitas. Escoitamos outra vez.
Veña, e con iso creo que nos despidamos cunha peza, cun gaiteiro que me digades. Rafa. Non sei, eu non son moi de gaiteiros, pero contareiche que a primeira vez que tiven que seguir emigrado e me tiven que ir a traballar a Andorra, a primeira noite que pasei ali, desperteime pola mañán escoitando gaitas. Eu pensei que me voltara tolo. E resulta que non, que había unha agrupación galega ali cerca de onde eu dormía e sí que estaban tocando gaitas. Estaban tocando. Yo estoy entusiasmado desde que conocí cómo funciona Abraham Cupeiro. Me encanta, me parece una historia espectacular. No es gaiteiro, es otra cosa, sí, pero me parece espectacular. Maravilloso. Se lo he recomendado a muchísima gente. Pilar. Lume de Viqueira está aquí en Madrid, é unha banda, ademais, é escola, que sale moito por fora e aínda non é bastante coñecida en España. Pois mira, pois vos xesto, porque así a xente pode buscar agora e pode atopar. Moi ben. Bieito. Sería moi fácil ir a uns clásicos, pero eu vou a Aires de Breixo, que era un señor dali de Breixo de Cedeira, e que nos animaba o Día da Patrona todos os anos, sin pagarlle. E xa sabedes que gaiteiro pagado nunca ben toca. Pois eu quedo coa muñeira de Santo Amaro. Vémonos, nada, o vindeiro martes. Moitísimas grazas aos 4 por esta banda e por esta outra. E moitísimas grazas a todos vostedes, porque sen vostedes este programa non é posible. Xa saben, isto é Conexión Galicia. Son María Chede, vémonos todos os martes.